madura nas adegas de Valdeorras, con tempo, con cuidado, con paixón. Así se formou tamén a miña vocación científica, con paciencia, con constancia e coa certeza de que o coñecemento debe servir para mellorar a vida das persoas. Os meus logros non son individuais, son fruto de moitas mans, ou mellor dito, de moitas neuronas. Compañeiras e compañeiros que compartiron comigo ideas, esforzos, noites sin dormir, ilusións e tamén decepcións. Non tería tempo de nomealos a todos, pero están gravados nos meus xenes. Cada avance contra o cancro, cada investigación, cada logro leva consigo o orgullo de representar esta provincia. En Vilamartín de Valdeorras aprendín o valor do esforzo cos meus pais, Manolo e Tina. Aprendín que a terra dá froitos si se cuida, si se respeta, si se ama. A miña irmá, o meu cuñado e os meus sobrinhos siguen cuidando a terra. Eu mesmo apañei auga co meu avó para salvar unha viña nova. A terra da que sai, sin dúbida, o millor viño branco do mundo. E os meus fillos, Teresa, Cristina e o seu home Luís, e Santiago ca súa muller Carlota, que me fixeron avó de Julia fai uns días. Son a miña esperanza de que o talento e o esforzo sigan sendo a espiña dorsal da nosa familia. E Pilar, a miña columna, que me sustivo e apoiou sempre. Embaixadora tamén de Valdeorras en Ourense na súa Asturias querida. Aínda que estuvo a piques de fracasar porque a primeira vez que visitou os seus futuros sogros rompeu un lavado. En serio, sin ela, moitas das miñas conquistas non serían sido posibles. Dóeme profundamente os estragos da nosa terra polos incendios deste verano. É unha ferida aberta, unha chamada de atención. Por favor, aprendamos dos erros, construyamos bosques onde arder sea casi imposible. Contemos ca ciencia, sí, pero tamén ca sabiduría de quen habita e coida do monte. Evitemos excentricidades e demagoxas. Non quero ver Valdeorras nin Ourense negras outra vez.